entonces Poptec, liderado co equipo técnico que contamos tanto na Deputación como no Atlántico. Tamén eu podo facer xestións co meu tocayo, gran amigo presidente da Deputación de León, Eduardo Morán Pazos, alcalde de Campo de Araya, que ademais, como sabedes, está casado en Esnos, que é un dos concellos importantes da provincia de Orense, e que son concelleiro, e polo tanto todos a remar na mesma dirección. Eu creo que a cooperación é o camiño, un hai outro, así o facemos precisamente con Eduardo Morán, que hai meses tuvemos en León, en Mansilla de Lagunas, un acto sobre o patrimonio histórico europeo, porque tamén en pertence a Asociación Europea de Gobernos Provinciais, que teño a honra de presidir, partenaria, e polo tanto poñer en común experiencias, poñer en común pues, propostas, esas propostas para as que se facilitou ese correo electrónico, ese PEC, arroba, do Eixo Atlántico, porque todo o que se fai en común non é sumar, é multiplicar. Esperamos contar con unha candidatura potente, antes e despois, con todas as aportacións.